Manel Deán falecía esta mañá de xeito repentino, deixando un gran baleiro no concello de Portodosón. Dende que se coñeceu a tráxica nova, non deixaron de sucederse mostras de cariño a través das redes, cara a súa familia, amigos e compañeiros. Formaba parte da Corporación Municipal dende o ano 2011, primeiro nas filas de Alternativa Veciñal de Portodosón, para posteriormente integrarse nas do Partido Popular. Durante estes anos foi un dos pesos pesados do grupo de goberno, axudando os populares a revalidar as maiorías absolutas de 2015, 2019 e 2023. Foi edil de Cultura, Turismo ou Medio Ambiente, entre outras carteiras, destacando o seu traballo na promoción turística do municipio, dándolle un pulo importante a eventos hoxe consolidados, como é o caso da Feira Celta ou a carreira Simpson 10K. Os seus restos mortais están a ser velados no tanatorio municipal. O seu funeral será mañá xoves ás 4:30 da tarde na igrexa de San Sadurniño de Goiáns. Descanse en paz.